O historiador Manuel Mariño presenta Naufraxios entre a praia de Testal e a ensenada da Barquiña. Afondou nas traxedias marítimas nesta zona no marco da Semana da Historia de Noia. A Semana da Historia de Noia continúa coa charla Naufraxios entre a praia de Testal e a enseada da Barquiña. Nela, o historiador Manuel Mariño del Río afondou alrededor das traxedias marítimas da zona que tantas vidas levaron. E é que a costa noiesa foi durante moito tempo un espazo de complicada navegación nos días de temporal, non estando ademais moitas embarcacións preparadas para esas condicións meteorolóxicas. En tempos difíciles, as embarcacións non equipadas como están hoxe, e había que ir en rosario, non de un en un, sino en rosario, para ir alternándose no toque de campás para ir guiando os barcos. Souben tamén do dito popular que di, para ser bo mariñeiro, 3 condicións hai que ter: coñecer o mar e os barcos e non ter medo a morrer. Un dos exemplos expostos por Mariño foi o do María Teresa, unha embarcación que navegaba entre o Porto de Vigo e Porto do Son, facendo de ferramenta para o comercio marítimo do momento. E se ao maniobrar esta embarcación, pois, un despiste quedou enriba das pedras e non había maneira de que fora ni para diante ni para atrás. Despois de varios esforzos, introducíronse nas adegas varios bocois baleiros, como indicara o mestre carpinteiro José de Sendia, dixo, poñede bocois, unha vez que suban, vai a ser máis fácil reflotalo. E así o fixeron, intentárono por varias veces, incluso con carros de vacas, pero o curioso é que a maioría da xente que turraba a man, con cordas, eran mulleres, e quedou ese fito, como término mariñeiro, coñecémolo todos desde aquela. A Semana da Historia de Noia continúa agora con diferentes actividades como cancións inspiradas nos sons do mar. A seguinte delas é que estará protagonizada por Esperanza Mara e as Lens.